Ben, vedes a sorte de consigna que nos convoca, unha imaxe non se toma, prodúcese e agarda de quen a produz e de quen a mira a construción dun ollar que lle dea sentido. É un modo de entender a relación entre o film e o espectador no cinema. Quizás arestora, no caso galego, este é o cinema que se nos nega. A posibilidade de unir no mesmo espazo, como estamos agora os films e os seus espectadores e espectadoras. Quereríamos xa que logo pesquisar o que é necesario para que o devandito aconteza. Facémolo dende unha ubicación singular, a paisaxe cultural e política dos así chamados cinema das pequenas nacións. É que estou pendiente de que isto se vaya para algún outro lado, non vos preocupedes. Forma de nomear que remite cara a certa exclusión do lugar onde se toman as grandes decisións. Analizámolo no marco xeral do programa Europa Creativa, do que falará despois o profesor Antía, para nele tamén reflexar as políticas locais. E procuramos, na versión orixinal, o síntoma inequívoco que nos axuda a peneirar as razóns dos paradoxos que acompañan as políticas a prol da diversidade e a detectar cais outras ferramentas intelectuais nos permitirían situar en presente o papel múltiplo, comunal e persoal, é dicir, político, económico e creativo do cinema. Aposto o día dos estudios sobre os cinemas nacionais, con ou sen Estado, a partir de entendelos como un elemento chave na construción da diversidade dende unha perspectiva de clase e xa que logo dos dereitos lingüísticos e culturais, cando os obxectivos dun proxecto teórico e empírico que estamos a presentar nesta sesión poñen en relación as políticas públicas para a visibilidade e o acceso aos diferentes films coa posta en valor dos mesmos a traveso da educación. A nivel teórico, a equipa é debedora dos estudios culturais e por iso permítome citar o proemio ao catálogo conmemorativo dos 50 anos do Centre for Contemporary Cultural Studies da Universidade de Birmingham, onde Stuart Hall lembra a importancia das aportacións de Raymond Williams, perdonademe, pero aquí está primeiro isto que quero que leades, do profesor de Río de Xaneiro Muniz Sodré. Ben, de Raymond Williams, que di así as prácticas culturais eran actividades que precisaban ser entendidas como tendo lugar á beira da produción, o comercio, a política e a vida familiar, ámbitos que estaban operando no seo dunha dinámica de cambio das relacións de clase e de poder. Facendo medrar a aposta, queremos esculcar nas prácticas culturais como prácticas a prol da diversidade co cinema en linguas minoritarias e ou minorizadas como mediación e coa fin de desenvolver, parafraseando a Hall, a partilla de intereses polo mundo ao noso redor e polo noso lugar nel. Aínda máis, a nosa posición corre parella a que nos traslada o profesor da Universidade do Río, Dr. Muniz Sodré, cando afirma que a diversidade non é pluralidade, que esta é a gran confusión, en xeral a nivel teórico. Non é recoñecermos a outros como diferentes de nós, senón que é a ocupación de territorios diferenciados. En suma, a diversidade é numérica e territorial, é a posesión do lugar e dos recursos comunicacionais, económicos, financeiros, para transformalos en acción. Por exemplo, díxonos nunha entrevista que realizamos neste mesmo lugar con a ocasión do Congreso Ibercon, a diversidade no cinema é a posibilidade de aprender, no sentido de formarse, e de ter acceso aos recursos para a produción autónoma. Propoñemos un movimento destinado a movernos, a cambiar de lugar, non? É dicir, un movimento destinado a descentrar esta cuestión política. E situando entonces o lugar do debate político necesariamente en torno á cuestión da identidade do cine europeo. Non o peso do cine europeo desde o punto de vista competitivo frente a unha macroindustria, senón noutro lugar. Unha pregunta en torno á identidade, non? Porque consideramos que é unha pregunta infinitamente máis productiva e, ademais, como nos beneficia os europeos e os pequenos países, as pequenas nacións, pois apostamos por esa pregunta, non por descentrala, por cambiarla. Cando lles propoñemos ese movimento destinado a descentrar a cuestión política, situando no seu lugar a cuestión sobre a identidade do cine europeo,
lles propoño que nos preguntemos sobre os seus sinais de identidade, é dicir, sobre as posibilidades de supervivencia dese cine nunha armazón sociocultural diversa como Europa. Consideramos que a identidade do cine europeo debe ser obxecto de estudo ao tempo que de debate político, ambos en paralelo. Porque nese debate está implícita a posibilidade mesma de Europa, non? É dicir, non é un debate oportunista, tampouco é un debate baladí, senón un debate que implica que nos preguntemos se Europa é posible como un proxecto holístico, non? No tocante ás identidades culturais que a conforman. A supervivencia nosa está implícita, polo tanto, nesta cuestión. Podería dicirse que o que recoñece e lamenta o discurso comunitario dende hai 3 décadas é un desfase, como lles indicaba anteriormente, en termos de competitividade entre, por unha banda, un cine norteamericano construído sobre patróns industriais, con sistemas tayloristas de producción. O taylorismo está archidefinido. Podemos tomar como referencia ao profesor Ramón Zallo, que fai o esforzo durante moitos anos de imbricar o discurso económico no ámbito da cultura e concretamente do audiovisual. Tomado entón como referencia Ramón Zallo, digamos que os sistemas tayloristas implican a maximización da eficiencia mediante a división sistemática de tarefas, como saben, e isto sería o máis característico destes sistemas de producción, con modelos narrativos coñecidos, asimilables, estimados polo público en xeral, ou xeralista, ou indiscriminado. Podemos poñer aí numerosas denominacións. Fronte a isto, en Europa topamos, sin embargo, un conxunto híbrido de cinematografías que se materializan en produccións probablemente de presuposto medio, narrativas de corte reflexivo, poderíamos plantearlo así, con marcada pegada de autor, sí, probablemente, e, consecuentemente, cinematografías de vocación minoritaria,